Pensamos, cando fixemos o xérmolo da xornada, incluso de ter organizado o concurso antes e que estivese na mesa algún dos gañadores. Isto nos dá pé para seguir. E o que queríamos é que, para reflexionar agora de en que medida é importante levar a modelización ás aulas, dende logo queríamos contar coa presencia dos estimuladores da modelización, que son os docentes de ensino medio. E entonces, nese sentido, pois nos puxemos en contacto con Julio Rodríguez. Eu teño que dicir que teño a honra de ser compañera de promoción de Julio. Entón, son coñecedora da súa calidade como estudante e da súa trayectoria como docente, como estimulador que sempre está implicado en moitas cousas, en moitas formas de facer matemáticas. Así que xa lle deixo a palabra, cada un dos meus compañeiros falarán en torno a 10 minutos para, coas súas reflexións, permitir que faledes sobre todo vos. E eu xa me calo. Bueno, boas tardes. A min gustaríame agradecer, bueno, na persoa de Elena, pero o Consello de Cultura Galega, pois a honra de poder estar aquí e poder falar. Eu, a verdade, xa comentaba, xa Elena foime salvando un pouco o tipo que de derivadas parciais pouco. É dicir, no ensino secundario, bueno, as derivadas parciais, Stokes e Navier xogan no Liverpool para os meus alumnos, e non estas cousas que se falaron hoxe pola mañá quedannos noutra liga. Entón, eu o que veño é a falar de modelización dende a perspectiva dun profesor. Eu sou un profesor no Colexio de Rois, no CPI dos Dices de Rois, un centro rural pequeno, un centro que non por pequeno non deixa de sair nos periódicos, nas portadas e cousas así, pero a min gustaríame, na miña intervención, centrarme en tres cousas. Unha é se é interesante traballar a modelización no ensino medio, partindo de que sexa interesante se é posible, e despois falar brevemente da miña experiencia persoal. Na miña experiencia persoal falarei de cousas que eu fago cos meus alumnos de terceiro da ESO, que é o nivel máis baixo no que imparto clase. Son alumnos que pouco máis alá chegan dos porcentaxes, proporcións, cálculo de áreas e volumes, cousas así. Entón, un pouco para ver que podense facer algunhas cousas sinxelas, pero non por elo carentes de valor. Entón, eu estou convencido de que é moi interesante traballar con modelización no ensino medio. Penso que as ventaxas que ten é que conecta a matemática coa realidade. Eu aquí quería facer fincapé en que a realidade non ten por que ser a realidade cotía dos nosos alumnos. É dicir, conectar as matemáticas coa realidade pode ser saber que determinados coñecementos sirven para que a sonda Voyager saia do sistema solar. Iso é a realidade. Non é só ir comprar ao supermercado. Os rapaces ás veces queren esa inmediatez nos coñecementos e ás veces os coñecementos non poden ter esa inmediatez. Penso que dota de significado os coñecementos ensinados e aprendidos. E non só iso, sino algo que vai moito máis alá. Dota de significado o proceso de ensino e aprendizaxe. É dicir, cando un alumno pregunta, profe, isto para que vale? En realidade, non está interesándose só por para que vale iso, sino por que temos que aprender iso? O feito de que unha cousa teña sentido e teña conexión coa realidade implica que a súa aprendizaxe ten interese. Entón, nós non estamos aprendendo aquí algunhas cousas porque o profesor ou unha persoa un día nun despacho botou o chou nunha partida de dados a ver que toca aprender ou que non toca aprender. Pensamos que permite desenvolver capacidades fundamentais para as persoas, como puxen aí algunhas, puxen en negriña unha, que é a curiosidade. Eu pregúntolle todos os anos aos meus alumnos que pensan eles cal é a cualidade máis importante nun bo alumno. Ningún di esa. Para min é a primeira. Eu penso que a curiosidade é fundamental. As ganas de saber. A partir de aí, eles, é certo que a reflexión, o esforzo, o traballo, a iniciativa, moitas cousas son importantes, pero a curiosidade é algo fundamental. A curiosidade pode se estimular. Eu penso que o traballo con modelización estimula esa capacidade. Permite traballar de xeito interdisciplinar, como decía agora Elena cando falaba do concurso.
A min gustaríame, eu non quero entrar en rollos legislativos, pero isto é o prólogo do DCB de Matemáticas de ESO en Galicia, bueno, un extracto, evidentemente, o prólogo máis longo, que di a presentación lóxica das matemáticas esquece un dos seus propósitos, coñecer, analizar, explicar a realidade e predicir o seu comportamento. Pero son os problemas da realidade os que crearon as matemáticas máis fértiles, e deben ser tamén estes os que constitúan o punto de partida e a meta das matemáticas que se fagan na ESO. É dicir, abógase por unha matemática conectada coa realidade. Eu sempre, hai pouco, leía un blog dun compañeiro, dun profesor compañeiro, ten un blog moi bo de matemáticas en internet, que se preguntaba por que non deixan que o que fai o prólogo faga despois o currículum. Porque o prólogo en xeral sempre ten moi boas ideas, pero despois o currículum di que hai que aprender a racionalizar e a multiplicar radicais e cousas así, non? Entón, penso que implica este tipo de traballo cambios na metodoloxía, é dicir, o alumno faise protagonista da súa aprendizaxe, protagonista real, porque ve como se construen, como se fan matemáticas, trabállase na resolución de problemas. Hai unha variedade nas actividades propostas. As matemáticas tradicionais que se aprenden nos institutos son moi aburridas. Son moi aburridas porque basease moito en procedementos mecánicos. Entón, eu penso que bótase moito de menos a variedade nas propostas e nas actividades. E desenvolve as tan comentadas competencias básicas. Despois, saen os resultados de probas internacionais e poñémonos todos colorados, pero o problema é que cando nos poñemos colorados, cando escoitamos os que teñen capacidade de decidir falando, poñémonos aínda máis colorados. Porque hai poucos días lía nun periódico un artigo dun ex conselleiro de Educación falando dos resultados desta proba que fixeron e dicía que esa proba demostra que o ensino ten que centrarse no desenvolvemento da comprensión lectora e do cálculo. Eu penso que se algo sobra é o cálculo. Esa identificación de matemáticas con cálculo é algo contra o que temos que loitar dende abaixo. Bueno, é posible traballar a modelización no ensino medio. Cando poño a favor e en contra, penso que hai elementos que xogan a favor de incluir este tipo de traballos e hai elementos que xogan en contra. Tamén teño que dicir que me costou moitísimo menos atopar os en contra que os a favor. Os en contra enchín un folio enseguida e os a favor levoume tempo. Bueno, creo que os nosos alumnos teñen capacidade a nivel matemático para traballar problemas de modelización sinxelos. Hai problemas prácticamente adaptados a case calquera nivel. Hoxe en día contamos con multitude de recursos que facilitan este tipo de traballo. Dende algúns dos que falaron aquí, eu teño utilizado o SIGPAC para traballar problemas de modelización cos meus alumnos, bueno, unha experiencia na que traballamos Carmen e, bueno, eu con outros compañeiros, para calcular medidas de superficies, de longitudes, de datos reais. Hoxe en día hai moitas ferramentas que simplifican cálculos complexos, que permiten facer gráficas, facer táboas, de xeito que sin que requira moita carga de contidos novos. O alumnado responde moi positivamente a estas experiencias, poño entre comillas unha frase, de alumnos despois de traballar neste tipo de traballos, é dicir, foi o máis difícil que fixemos, pero o que máis me gustou. Non é un traballo fácil, pero é un traballo moi gratificante. Pensamos que hai institucións, como pode ser agora o Consello da Cultura Galega con este concurso, pois Esgapello fai un traballo de enquisas e tamén hai, dende Agapema tamén se fan iniciativas, hai institucións, hai organismos que colaboran, hai foros. Hoxe en día en internet hai moitísima información na que se pode, o que non se lle pode pedir a todo o profesorado que diseñe cada un as súas propias actividades de modelización, é dicir, é un traballo e sobre todo penso que a profesionalidade e o compromiso do profesorado por intentar que as matemáticas deixen de ser a asignatura máis odiada polos estudiantes e que pasen a ter sentido real o que se ensina nas aulas. Bueno, eu vou rápido porque non quero estenderme demasiado. Que xoga en contra? Pois os obxectivos e contidos do DCB non se corresponden para nada co espírito do prólogo. É dicir, o que se ensina nas clases é algo completamente algoritmizado, mecánico, baseado no cálculo e alonxado da realidade. Cando falo da escasa presenza nos libros de texto, bueno, as investigacións en didáctica din
que o libro de texto é un elemento que permite dar unha visión moi exacta de como se traballa, do que se traballa realmente nun país. Sobre todo aquí en España non é un recurso máis, sino que casi a guía do ensino en moitos casos. Entón, analizar os libros de texto sirve para saber que é o que se fai nas aulas. E os libros de texto casi nunca conteñen actividades de modelización e cando as conteñen son como algo fora do corpo do tema, algo a maiores, por si quedan, por si un día antes de vacacións queredes facer algunha cousa diferente. Despois, a diversidade do alumnado, a deficiente formación do profesorado, eu penso que iso implica inseguridade, é dicir, a formación inicial e permanente do profesorado de secundaria en España é deficiente, non se traballa, non hai programas de formación, non se invirte en formación. O profesorado ten a maior parte unha concepción excesivamente formalista da matemática, e iso fai que transmita esa concepción aos alumnos. E despois a metodoloxía da avaliación, é dicir, son traballos que se teñen que avaliar de forma diferente, non vale un examen, eu non vou preguntar un problema de modelización nun examen, un traballo que leva tempo, nos seguimos, o exemplo máis claro é que temos unha etapa educativa de 2 anos que o único obxectivo que ten é preparar un examen, que é o bacharelato. E parece no bacharelato que cada día que ti dedicas a facer algo diferente é un día que perdes de preparar o selectivo. Para os alumnos e para o profesor. Iso é tristísimo, é dicir, pensando como objetivo, como docente, é tristísimo. Entón, eu quería falar da miña experiencia persoal. O sea, eu falo de 3 cousas que eu fago cos meus alumnos e unha cousa que penso facer este ano. As 3 cousas son cousas moi sinxelas, xa digo, terceiro da ESO, principio de curso, chegan de segundo, máis ou menos todo o mundo ten idea do que sabe un alumno de segundo da ESO, a nivel de matemáticas, entón, o profesor chega un día, o profesor son eu teño que decir que eu teño uns alumnos que son excepcionais, a nivel de traballo, de participación e de ilusión. Calquera proxecto no que os embarcas é como se lles fixeras un regalo. E eu chego e propoñolles, digo, vamos a ver, canto viño podemos beber se queremos conducir? Evidentemente que non nos multen. Este é o problema. Así, sen ningún dato engadido. Nunca viron un problema de matemáticas sin números. Nunca viron un problema de matemáticas sin datos. Non saben que facer. Depende, non sei. De que depende? O sea, o desconcerto é de que depende? Claro, que saber de que depende é identificar as variables en matemáticas. Entón, de que depende? Pois depende do viño. Vale. Que necesitamos saber? Cantos grados ten o viño? Eleximos un viño. Despois, chéganos con saber os grados que ten o viño? Non, temos que saber moitas máis cousas, imos mirando, imos aprendendo, consultamos internet, hoxe en día sabemos que hai datos que son constantes, como pode ser a densidade do alcohol, datos que son variables, como pode ser a graduación do viño, datos que eu aprendín que eran variables, que dependían do peso dunha persoa, os litros de sangue que ten no corpo, por exemplo, e así chegamos a un resultado, e analizamos a solución. Eu vou no comentar, porque a min chamoume moitísimo a atención, xa digo, é un grupo académicamente bo. O resultado que obtivemos foi que unha persoa que tivera 5 litros de sangre podía inxerir 26 gramos de alcohol. Penso que era ese resultado. E eu preguntei, 26 gramos canto é? Alumnos que saben pasar de hectogramos a kilogramos, a decigramos, a miligramos, a miriagramos e a quintais. Sin problema, sin problema. Ningún. Pero que pode pesar 26 gramos? Ordenador, a silla ou un folio? Preguntei, canto pesa un yogur? É dicir, é para unha mostra do desconectada que está a matemática da realidade. É dicir, os nosos alumnos saben facer cambios de unidades perfectamente, pero ninguén sabe canto é un metro cuadrado. Nin canto son 100 gramos. Canto pesa un yogur? Ningún. E o seguinte paso, que a min pareceume fantástico, é, digo, e nós poderíamos facer unha fórmula en función da graduación do viño, en función do peso da persoa, de canto pode beber. Inventar unha fórmula para eles é algo asombroso, é dicir, a sensación de dicir, nós fixemos unha fórmula, as fórmulas eles apréndenas, pero fixemos unha fórmula nós, que permite saber se ti pesas tanto, canto alcohol podes tomar, non é igual que sexa viño que sexa whisky, porque dependendo da graduación,
xa digo, as únicas matemáticas que fan falta é saber porcentaxes e proporcións, e multiplicar, non fai falta máis. E é un problema de modelización, de xeneralización. Despois facemos outro semellante, que un banco oferta un desconto do 4% se pagas coa súa tarxeta Visa en combustible. Compensa. Temos que saber canto vale unha tarxeta Visa. Entón, aí xa hai moitas cousas, porque depende, as variables aumentan. O consumo, o prezo do combustible, os kilómetros que fagamos ao ano. Entón, van aumentando as variables, podemos traballar igual. Traballamos con cousas reais da calle, eles poden preguntar na casa, papá, o teu coche canto consume, papá, cantos kilómetros fai un coche nun ano, porque é un dato que eles non saben. E tamén rematamos coa elaboración dunha fórmula que é sinxela, ten máis variables, pero que permite, bueno, ti que coche tes, cantos kilómetros faz o ano, canto che cobran pola Visa, pum, pum, compensa si ou non. Hoxe en día, con a folla de Excel, é inmediato facer esa fórmula. Non é complexo. O terceiro proxecto é un proxecto no que estamos metidos agora, que se titula Moitos poucos fan un moito. Hai unha iniciativa do CEIDA, que é un centro de investigación e educación ambiental, que este ano promove unha rede que chama Rede Auga sobre experiencias relacionadas co consumo responsable de auga. Entón, eu facía anos que lles decía a eles un traballo que era, bueno, se ti lavas os dentes co grifo aberto, ao final do ano, canta auga se perde. Entón, a partir de aí, decidimos facer un traballo de deseñar estrategias sinxelas que permitan o forro de auga doméstica. Esas estrategias poden ser moitas, hai algunhas, pero moitas veces escoitamos falar de números moi grandes, e eses números moi grandes non son capaces de facelos seus, de apropiarse deles e dicir, bueno, pero o que eu perdo por lavar os dentes, iso para que chegaría? Ao cabo dun ano, esa auga que eu perdo, pero é un momento, é un minuto e medio, non tampouco é tanta auga, bueno, pero ao cabo dun ano, e se o facemos a metade dos do teu concello, canta auga é? Esa auga dá para toda o que consumides na túa casa nun ano. Bueno, aquí hai outros problemas engadidos, como é canta auga bota un grifo, como se mide un caudal, é dicir, eles en principio están acostumbrados a facer medicións directas, unha regla, unha báscula, non se lles ocurre como fago eu, hai que estimar, hai que facer medias, hai que calcular erros, porque o que tardo en lavar os dentes non é o mesmo igual que o que tarda a Elena, e o seu grifo igual bota máis que o meu grifo. Entón, a generalización implica un análise estadístico deses datos. E, bueno, é un pouco... Eu non sei como vou de tempo, Elena. Xa non me din. Bueno, vale, pero non me queda casi nada, de verdade. É só un pouco... Claro, non quería entrar en... Porque eu penso que todos máis ou menos nos facemos a idea do que se pode traballar aquí. Son traballos que levan tempo, que non son inmediatos, que se fan en grupo, iso axuda moito a traballar a diversidade nas aulas de secundaria, é dicir, porque, bueno, sempre hai algúns que axudan a outros, que lles explican. Evidentemente, hai algún que entende a generalización e outro non a entende, vale? É dicir, o nivel de profundización na comprensión non é igual en todo o alumnado, non? Pero, bueno, iso é parte do noso traballo, non? E hai un proxecto no que eu que non traballei, vou traballar este ano, e que o puxen máis que nada por publicitar a web. Así, non é unha web dun organismo europeo, que é un organismo, a web Ingenious, creo que é o nome, é unha web na que empresas reais, empresas fortes, colaboran co ensino e presentan recursos encamiñados ao ensino directamente. Entón, presentan proxectos completamente deseñados e pautados, cuadernillo do alumno, cuadernillo do profesor, é dicir, isto é un traballo que che dan prácticamente feito, e o problema é cal é o custo de iluminar ben unha rúa. Aí morreu a pregunta. Claro, entón, é un traballo complexo, depende da rúa, depende do que é iluminar ben. É dicir, cando iluminamos unha rúa temos tanta luz como de día, depende de moitas cousas, de cada canto poñamos as farolas, a altura que temos que poñer as farolas, pero é todo completamente guiado, traballase xeometría, traballase física, traballase economía, traballase porcentaxes, traballase táboas gráficas, etc. Entón, é un traballo, bueno, moi interesante, a web está aí,
a presentación vai quedar, entón podedes... E permite modelizar no seu concello, bueno, agora que fixemos o traballo teórico na clase, bueno, a rúa que temos aí. Esa rúa, pois, as farolas debían estar máis xuntas, debían estar máis separadas, debían ser máis altas, debían ser máis baixas, canto pode valer, etc. Bueno, hai multitude de exemplos, non todos teñen por que ser directamente, eu lín hai pouco un traballo dun profesor de Castela León que falaba de que en Israel, nun sistema de calificación sobre 100, cando hai notas moi baixas, o profesorado aplica un factor de corrección que é 10 pola raíz cadrada da nota, para que non haxa tantas notas baixas. Entón, o profesor dedicouse a discutir cos seus alumnos, propoñer diferentes factores de corrección, ver cales eran máis xustos, menos xustos, cales axudaban as notas baixas, cales axudaban as notas altas. É un traballo de modelización interesante, sinxelo, fácil, porque, claro, os factores de corrección non vale sumar 2, porque o que tiña un 10 pasa a un 12, é dicir, as notas siguen tendo que estar entre 0 e 100, non poden pasar de 100. Non poden axudar só os que teñen notas malas, nin poden axudar só os que teñen notas. Entón, aí tamén se traballa un pouco, pois, habilidades sociais. Bueno, hai outros exemplos que puxen aquí, organizar un concerto que fixen eu co SIGPAC, temos a leira máis grande que haxa no pueblo, queremos facer aí un concerto de Shakira. Cantas entradas podemos vender? Hai que saber canto ocupa a xente, canto ocupa o escenario, se hai unha mesa de mezclas, a canto hai que vendelas, porque canto nos vai cobrar, bueno, se non o facemos con Shakira, podemos facer coa Panorama, que é algo máis próximo. O con Lelía. Bueno, pero os meus alumnos, Panorama igual en Chaleira, igual... Bueno, eu non me quero estender máis, seguro que eles teñen cosas moi interesantes que dicir. É un pouco para que coñezades a realidade das aulas, a miña visión persoal, é dicir, eu estou aquí posiblemente como presidente da Agapema, pero tampouco falo da miña experiencia persoal, como profesor da PE, nun centro, xa digo, do rural, cousas que se poden facer, problemas que temos, porque os temos, non é fácil, pero, bueno, que con un pouco de esforzo, de traballo, é posible, sin Navier e sin Stokes, pois tamén facer algo de modelización. Bueno, e nada máis. Moitas gracias pola atención. Sí. Vamos a trasladar. Sí. Se non deixa de ver. Non teño a animación da auga. Bueno, a verdad que isto de hoxe, de pedir deseos, como vai ser a presentación, como pode ser o proxecto, que todos os desexos se fagan realidade a esta velocidade, eu creo que vou ir máis a este sobrado, como diría. Bueno, Juan Manuel Viaño, que aparte de ser compañeiro tamén, e mestre en algún momento, meu, e tamén de Julio, foi o que nos digo no médico os dous na facultade, está aquí coa camiseta, xa que nos imos vestir, todos coa camiseta verde reivindicativa, pero sobre todo coas camisetas desta mesa. El é o director do proxecto Estalmat Galicia e logo vai falar o pai, pero nos vai a contar dentro do proxecto Estalmat que oportunidades. Estalmat, eu creo que os que estades aquí o mellor o coñecedes, pero é o acrónimo do estímulo do talento matemático. Por iso tiña que estar nesta mesa. Non só eu porque fose o meu profesor, e non só eu porque sexa o meu compañeiro de departamento. Cando queiras, por favor. Moitas gracias, Elena. Boas tardes a todos. En primeiro lugar, moitas gracias polo convite á coordinadora e tamén ao Consello da Cultura Galega. É unha honra estar aquí, sobre todo despois do que levo escoitado todo o día. Me dá a impresión de que a esta hora que xa estades fatigados, pois eu vou a falar de cousas menores, pero en todo caso eu fago con moitísimo gusto. Aquí eu pretendía tocar estes 3 puntos que están en color amarelo, pero moi rapidamente para chegar fundamentalmente a aspectos que tocan co que tocou Julio, e polo tanto, como teño pouco tempo e teño que ir moi rápido, vou a ser moi breve en cada un dos ítems. Como aquí se falou do dicionario, pois eu tamén tiña que tocar o dicionario. Entonces, empezaría por definir que son as matemáticas, que para
para o dicionario está claro, son unha ciencia, e son unha ciencia que estudia a propiedade de entes abstractos. Pero a mí me interesa tamén o que é a imaxe na rúa das matemáticas, que non pasa de ser, salvo para os que teñan estudos de universidade, etc., non pasan máis alá de confundila coa aritmética, Xulio falaba un pouco deste tema, se acaso da xeometría básica, das áreas, dos volumes, e ao mellor se pode chegar ás ecuacións de segundo grado ou ao teorema de Pitágoras, non? Pero, desgraciadamente, eu creo que hai moita xente pola rúa que lle planteamos un problema de resolver, como teño eu aí, saber canto costan 45 bidóns, se 6 bidóns costan 300 euros, e o metemos nun problema. E seguramente que esa persoa non é un analfabeto, e seguramente conoce moi ben o Don Quijote de la Mancha, etc., pero isto mete en problemas. Isto é unha das dificultades coa que nos atopamos nas matemáticas, que, por outra parte, actualmente, pois son a linguaxe do método do pensamento ordenado, é dicir, non se pode facer ciencia sin as matemáticas. As matemáticas naceron na aurora da civilización humana co home e son agora mesmo o instrumento máxico das ciencias. Sempre foron as matemáticas xurden das ciencias. Os grandes matemáticos foron científicos, xa se apuntou aquí tamén isto, e efectivamente, se nós facemos un cadro de honra dos matemáticos, pois aparecen científicos de Newton, Arquímedes, pasando por Leibniz, etc. Por lo tanto, aí está. En ese sentido, tamén opinaba Galileo que a natureza realmente se escribe en linguaxe matemático, e o libro da natureza está escrito en linguaxe matemática, e os nosos problemas todos os podemos matematizar. De feito, grazas ás matemáticas, e gracias, por suposto, ás outras ciencias, pois somos capaces de construir, de camiñar, de voar, de navegar, somos capaces de predecir o tempo, esta mañá se falou moito deso, de modelizar o mar, de modelizar o vento, somos capaces de comunicarnos por móviles, de gravar a nosa información, todo isto ten detrás algoritmos e métodos matemáticos, verdad? Gracias ás matemáticas somos capaces de interpretar as ecografías, de facer comparacións xenéticas, de resolver problemas de CSI, como lle chamo eu, problemas de comparacións de cadeas e identificar ADNs, podemos facer cálculos en estruturas biomecánicas, aquí vedes un exemplo da mandíbula que despois, se teño tempo, tratarei con máis. É dicir, en todas as actividades humanas se pode facer modelización matemática. Nunhas aparecen máis ecuacións en EDPs na enxeñería. Hoxe vimos exemplos fundamentalmente relacionados coas Navier-Stokes, porque estábamos influídos, verdad? Pero podíamos ver ecuacións de elasticidade en sólidos, vimos algo de economía, aunque non exactamente modelos predictivos, pero sí modelos macroeconómicos, etc. Por suposto, en saúde, en agrícola, bioalimentación, etc. En todas, por suposto, todo o campo de estudios de opinión, de estadística, de criptografía, etc. Neste sentido, as matemáticas aparecen como punto de encontro entre as ciencias, digamos, a enxeñería, a química, as ciencias básicas e o cálculo, verdad? A potencia de cálculo, a informática. E aí proporcionamos os modelos para poder actuar, non? E nese sentido é moi importante dispoñer de bons modelos matemáticos. Un modelo matemático pode ser unha cousa moi sencilla, un problema da física. Aquí, Xulio estaba nos dicindo modelos sencillos. Isto pode ser un modelo sencillo para motivar alumnos do ensino medio, pero que, por suposto, pode levar, se isto se complica, a rede eléctrica de Galicia pode levar a un gran problema real, verdad? E, polo tanto, resolver un sistema 6x6 pode ser un problema trivial, resolver un sistema 600.000 por 600.000 pode non ser. E aí xa necesitamos a capacidade de cálculo, que afortunadamente foi medrando tamén que a nosa capacidade de ter modelos matemáticos. E nese sentido, pois Galicia ten o Finisterrae, por exemplo, que se falou tamén repetidamente esta mañá, como para predecir o tempo, para outro tipo de cálculos en química computacional, fundamentalmente, para os matemáticos aplicados, etc. Entonces, aí sí que xa se poden resolver grandes problemas, porque se pode chegar a ter unha gran capacidade de cálculo, como pode ser este ordenador, creo que anda polos 16 gigaflops aproximadamente,
e, polo tanto, pois, podemos aí calcular. E, nese sentido, me gustaría, xa que aquí, esta mañán, pois, se falou fundamentalmente das aportacións de modelos relacionados coa auga e coa terra, e que eu me parece que, efectivamente, no século XX se avanzou tanto neses modelos que non é que non haxa problemas sin resolver, pero realmente se avanzou moito no que é a modelización do inerte, da vida, é dicir, dos sólidos, dos gases, dos fluidos. Agora nos queda a vida, os entes vivos. Entón, eu creo que no século XXI sí que vai haber aí un gran avance e me parece que, entón, como me gustaría, aínda que sea solamente pasalos, porque non teño máis tempo, pois falar de algúns exemplos de aplicacións das matemáticas que se fan en Galicia, que se fan fundamentalmente de grupos da Facultade de Matemáticas ou de grupos de matemáticas das outras universidades galegas. Como digo, moi brevemente, porque non teño tempo, pero simplemente mencionalos porque creo que o merecen. Hai grupos de xente traballando en criptografía que, como sabedes, utilizan fundamentalmente a teoría de números e a factorización de números primos, en estudio de medio ambiente relacionados coa dispersión de contaminantes, sobre todo de chuvia ácida provocada por emisións en centrales térmicas, relacionado, por exemplo, coa central térmica das Pontes, que hai un sistema de control de emisións e que permiten regular a actividade da central. Aquí vedes, por exemplo, un gráfico onde se ve a contaminación de SO2 e que o pico ese que se ve aí, este pico que se ve aquí, corresponde á central térmica das Pontes, precisamente. Bueno, grupos que traballan en modelización de finanzas, de predicción de prezos en activos financeiros, e que, por certo, non son os culpables da crise financeira, por moito que nos queiran decir, modelos predictivos de comportamento de colectivos, de paro ou de turismo, etc., de colectivos, reparto de custos e de eficiencia en transportes, de fractais para simular o crecemento de estructuras de tipo caótico, digamos, e que isto, pois... Quanto tempo levo? Son 20. Xa sei. Modelos de comprensión de fractais, aplicacións na industria, por exemplo, na fabricación de volantes de automóvil, no medio ambiente xa foi falado suficientemente, non? A dispersión de contaminantes en rías, na biomatemática, e modelos de formación de osos, por exemplo, onde se ten modelos de como crece a masa ósea e de comportamento da formación do oso humano, simulación numérica en mandíbulas, de esforzos en mandibulares, implantes dentais, etc. Ou en brackets dentais tamén, non? Para facer todo isto, non sei, 5 minutos, 7 minutos para matar. Vale. Vou a intentalo, Vou a intentalo, Para facer todo isto, necesítanse matemáticos, claro. E a ver se me sale por aquí. Volviches a presentación de antes. Sí, pero sí. É que tiña que volver á presentación de antes. No, pero estás... Aí está. Necesítanse matemáticos. E un matemático, pois, é unha persona que sabe de matemáticas, non? É unha persona que sabe de matemáticas. E aquí, si me gustaría traer a colación unha cita do filósofo José Antonio Marina, que publicou no ano 2010 nun artigo no Mundo, donde dice que gasto mucho tiempo en explicar a mis jóvenes alumnos que las matemáticas son el núcleo teórico de todas las innovaciones tecnológicas de las que disfrutan. Y entonces no es solo que el libro de la naturaleza, como decía Galileo, esté escrito en lenguaje matemático, sino que también lo está el mundo de la técnica. Y por eso es malo que disminuya la cultura matemática de un país y el número de profesionales que se dedican a ella. Antes o después vamos a tener que importar sus servicios en forma de patentes. Por eso se necesitan matemáticos, claro. Esto porque non me funciona. E un matemático, como digo, é unha persoa que profesa as matemáticas e que ten coñecementos especiales delas, aínda que na rúa, como fixen antes, un matemático é un
non está identificada exactamente así, sino que é un profesor de matemáticas, é un profesor que dá clases particulares de matemáticas, é un tipo raro, normalmente, é un tipo illado do mundo real, solitario, cerebriño, pitagorín, suele ter estes calificativos, verdad? Nada máis lonxe da realidade neste momento, porque é verdade que hai unha imaxe estereotipada dos matemáticos, porque aí vedes o que suele aparecer nos medios sobre como nos identifican, pero tamén hai outra realidade, de matemáticos que non teñen esa apariencia e que fan matemáticas todos os días, verdad? E, polo tanto, creo que é injusto que os medios nos traten así, porque eu creo que en todos os colectivos pode haber un esquizofrénico, verdad? Que haxa un matemático esquizofrénico non ten. Por outra parte tamén, digamos, a cultura, a sociedade, pois non nos ten en primeira línea, verdad? É dicir, aquí é fácil identificar os da línea superior e daí quitos nomes, pero os que están na línea inferior, se lle quitos nomes, xa non se identifican tan ben. Xa non digo, por suposto, neste caso. Por suposto, neste caso, porque os de abaixo son matemáticos, algúns deles medallas Fields, que é como ser premios Nobel, pero nadie os coñece, verdad? Os de arriba, pois, máis ou menos, todos chegan, se ven unha foto. Xa non digamos en Galicia. En Galicia, os da parte superior se recoñecen inmediatamente, os da parte inferior, pois, a duras penas. E, dende logo, o que está na parte de abaixo á dereita, ninguén sabe quen é, que levou un premio europeo, é un alumno meu que levou un premio en Europa, un premio a mellor investigador en matemáticas xove. Bueno, con isto, os matemáticos son importantes porque son capaces de formular matemáticamente os problemas, teñen habilidades e capacidades analíticas, teñen un pensamento lóxico e riguroso que é moi apreciado, empréganse ben, de acordo? Aí teño varios campos onde se empregan, non me vou a parar, pero sí, quería tamén traer aquí outra cita deste de un matemático español xa fallecido, exiliado na Argentina, donde dice que cando se fala dos recursos dun país, hai un do que non é habitual falar, pero que, sin embargo, é moi importante, que son os talentos matemáticos. E, de feito, hai países que inclúen os seus talentos matemáticos e os seus premios matemáticos nos recursos propios que teñen, na evaluación dos recursos e das súas capacidades como país. De feito, isto vai un pouco lento, non sei que ten. Está cansado. Pois non sei, realmente. Espera, a ver, ten que vir para atrás isto. Aí está. Decía que nesto o teñen claro, por exemplo, noutros países. En Estados Unidos, por exemplo, aquí tedes a portada dun informe que lle presentaron ao presidente de Estados Unidos, Bush, o seu comité asesor para a tecnoloxía, para a información e a tecnoloxía, verdad? E se refería á ciencia computacional, realmente á modelización e ao cálculo e á resolución de modelos. E que a conclusión fundamental era que, se querían manter o liderazgo do país nos vindeiros anos, a preocupación fundamental era investir en ciencia computacional, en modelización e en matemáticas, en ciencia computacional. Esa era a conclusión fundamental. Por eso, claro, non nos debe extrañar que procuren o talento matemático dende todos os puntos de vista. Entonces, por exemplo, a American Mathematical Society ten todo un programa de captación de talento xoven, de talento de estudiantes adolescentes, tanto dende a súa perspectiva de formación como da súa perspectiva de posta en conexión coa investigación avanzada e a investigación en ciencia en matemática. En Francia tamén hai programas de captación de talento. En España tamén temos algo, que é o Estalmat, verdad? Entón, brevemente tamén, 2 minutiños para explicar o que é Estalmat, que seguramente o coñecen moitos dos que me están escoitando. É un proxecto para a detección e o estímulo do talento precoz en matemáticas de alumnos de 12 e 13 anos Está implantado en varias comunidades autónomas de España. A idea orixinal xa vende do ano 98.
non sei se despois vas a hablar tú de Stalmato ou non. Sí. Algo. Bueno. Sigue, habla tú y yo ya complemento. Yo rápidamente, porque ya me estoy pasando del tiempo, Sí. pero entonces, a idea original ven do ano 98, de don Miguel de Guzmán, desgraciadamente fallecido fai uns anos, e que, bueno, esencialmente se trata de, aquí en Galicia apareceu, ou puñémolo en marcha no ano 2007, e conta co aval científico de, fundamentalmente, da Diputación de Coruña e da Diputación de Lugo, contou hasta agora co aval da Fundación Vodafone e do CSIC, e, por suposto, o aval científico da Real Academia de Ciencias Exactas, Físicas e Naturales, e o director, pois, é o profesor Amable Liñán, que nos acompaña hoxe, o director nacional. O obxectivo e o funcionamento é moi simple de explicar. Cada ano detectamos a 25 nenos e nenas entre 12 e 13 anos con actitudes ou un talento especial para as matemáticas e os temos con nós durante 2 anos con posibilidade de prorrogar outros 2, facendo actividades durante os sábados, actividades de tipo matemático, pero dun xeito moi xeral e moi aberto. Non é dar clases de matemáticas, sino que é un pouco no sentido que decía Julio, pois de intentar estimulalos de calquer xeito e que, en fin, que lle gusten as matemáticas e que disfruten con elas coa intención de estimular o seu talento. Temos un plantel de 40 profesores que dan estas sesións, 20 son da universidade e outros 20 son do ensino medio. Unha das ideas básicas do proxecto Stalmat a nivel nacional é que isto se desenvolva nun centro universitario, que non sea unha cuestión que este nun instituto ou nun colexio, senón que sea un centro universitario e a poder ser unha facultade de matemáticas. Bueno, pois eles teñen actividades de todo tipo e nós levamos desde o ano 2007 facendo esta actividade que están durante 20 sábados cada curso, aproximadamente 20 sábados, de tal maneira que ao final pois teñen 40 sábados os 2 primeiros anos e despois os outros 2 algo menos, porque xa entran en contacto con selectividades, olimpiadas, etc. Que eso sí me gustaría decir, non se trata tanto de captar talento facendo premios ou facendo examen, non, sino que é máis un programa de estímulo continuado. Aquí tedes, por exemplo, pois o que se dá nestes cursos, de toda unha serie de problemas que teñen que ver con todas as ramas das matemáticas, verdad? E que se dan, como digo, a nivel de 12, 13, 14, 15 anos, verdad? E hai de todo tipo, desde lógica, xeometría, estadística, probabilidade, poblacións, sistemas dinámicos, caos, por suposto, modelización, aunque a modelización témola máis concentrada nos últimos cursos, xeometría con ordenador, papiroflexia, resolución de problemas de xeometría de todo tipo. Aquí temos a modelización matemática, onde fans fundamentalmente problemas de tuberías e modelos sinxelos, de circuitos. Está Andrés Aneiros aí, que é un dos profesores desa materia, calendarios, en fin, problemas de finanzas, etc. Bueno, este programa comeza con un campamento matemático e remata pois cunha entrega de diplomas e tal, que lle fai moita ilusión aos rapaces e ás súas familias. Este sería o plantel de profesores, que, como digo, pois son profesores de toda Galicia, do ensino medio da facultade, bueno, das 3 universidades galegas, de feito. E aquí teño algunhas fotografías da proba, porque da proba non falei apenas, pero simplemente decir que a proba é común en toda España e que se fai un día, un sábado, en Galicia, pois o primeiro ano presentaronse 209, pero despois, salvo este ano que houve un día moi malo e había chuvia, viñeron poucos, despois sí se presentan 330, alrededor de 340 rapaces cada ano. Entonces, bueno, neste momento teríamos pois que pasaron a facer a proba aproximadamente 1.800 alumnos, dos cuales hai 175 que seguiron o programa. Bueno, e agora, xa para rematar, tiña aquí algo que conectaba moito co que dixo Xulio, se me permites, porque eu creo que é o que vai a dar xogo para...
Vedes que Juan veu con varias camisetas. A de catedrático de matemática aplicada xa é interior. Mala eres, Non é para o efecto entre carte de No, porque PowerPoint. ahora íbame meter cos alumnos de... Pero non sei por que teño isto aquí. Non sei por que teño isto aquí. Isto non me debía salir, porque isto estaban ocultas e non me debía salir. ¿No? Aí está, aí está. A ver agora. Isto non me tiña, non sei. É que me pon as ocultas tamén. Ah, sí. Isto era dos estudos. Aquí tedes as 25 facultades de matemáticas de España, o número de alumnos que temos na de Galicia, que, como vedes, aumentou, agora estamos en 100 e pico cada ano novos. E queríame referir aos estudos que mencionou a metodoloxía de ensino no ensino medio, o sea, no bacharelato, fundamentalmente. E vou deprisa para rematar pronto. Falaba a Xulio da metodoloxía que utilizan os profesores de ensino medio, esencialmente, e atendéndose á lei, pois o que deben de perseguir é saber facer matemáticas. Para iso dispoñen de dous eixos fundamentales, a xeometría e o análise, porque o cálculo numérico e a estadística son máis... teñen menos horas e máis reducidos e incluso son a veces optativos. Entonces, a metodoloxía non se debe basar na memorización, deben usar ferramentas tecnolóxicas, deben equilibrar o formalismo, debe ser graduado e ter un carácter transversal para resolver problemas. Isto é a teoría, verdad? Despois, na práctica, pois a verdad, non sempre foi así. Pero, bueno, nos últimos anos, efectivamente, sucederonse unha serie de cambios profundos nas leis educativas, aí tedes toda unha sucesión, e agora mesmo pois, temos a LOMCE tamén, que me saleu aquí un pouco cortada, debía poñer LOMCE, e estes cambios na lei, en cuanto se refire ás matemáticas, produciron verdadeiros cambios na práctica docente? É dicir, ensínanse as matemáticas dunha forma diferente agora que as pantallas digitais ou cos encerados de tiza? Hai moita diferencia? Aprenden mellor os estudantes? Se non é así, que é o que falla realmente? Porque, efectivamente, Xulio nos falaba deso e, por exemplo, falaba do estudio PISA. O estudio PISA non avalía coñecementos de matemáticas, non avalía se sabemos calcular, e é certo, non avalía se sabemos calcular, avalía se sabemos resolver un problema sinxelo, real, utilizar os nosos coñecementos para resolver un problema real. Esas competencias matemáticas son as que non conseguimos, ao meu modo de ver. Non o conseguimos. Eu sempre poño o exemplo, aquí temos, por exemplo, o que enseñamos a facer aos rapaces, non? Enseñamos a resolver estes castelos de números, estes castelos de fraccións, pero eu son testigo de fai poucos días dun adolescente que sabe facer isto e moitas máis cousas máis complexas, e para calcular o que valen 3 bebidas e saber devolver a volta, ten que utilizar a calculadora. E non saben calcular o 16% de 1000. Verdad? Entón, claro, quero dicir que facemos estas cousas que é excesivamente repetitivo, pero despois, a hora da verdade, tamén resolvemos problemas con moitos datos. Iso tamén é verdade, non? Encántanos poñer datos e, en lugar de poñer datos reais, inventamos problemas que eu digo pseudo-reais, ou non sei se son pseudo-problemas reais, non? Estes tipos de problemas, onde son inventados para que haxe moitos números e o depósito e o tren que se baixa xente, pero que non é real. Despois o alumno non ten que calcular iso. Bueno, en fin, creo que aquí falaba de que, ao mellor, tamén o profesorado ten algunhas eivas, e, sobre todo, creo que se necesitan máis matemáticas elementais desde un punto de vista superior, e eu creo que isto, ao mellor, o novo máster de profesorado se pode correxir. Aquí tíamos, por exemplo, todo o tema de... Sempre os profesores utilizaron ferramentas para axudarse, verdad? E agora mesmo temos toda unha posibilidade de cousas que nos poden axudar, temos todos os ordenadores, as cousas de medir, etc. Pero a realidade é que se fai o que decía as propostas de Xulio ou non se fan. A realidade é que solamente a terceira parte dos profesores utiliza as TIC dunha maneira en xeral, cos alumnos, e teñen dificultades para usalas axeitadamente, para utilizalas para resolver cousas e tal. Porque, ao final, se utilizamos as TIC para enseñar o mesmo, e despois hai, aquí sí que este a penúltima,
hai un exceso de algoritmicismo, é dicir, o ensino das matemáticas e a educación secundaria pois peca dun exceso de aprendizaxe de algoritmos e de cousas repetitivas, pero non enseña a pensar e a utilizar isto que eu digo. Hai outro exemplo que dicía antes do 16% de 1000, eu sou testigo porque como fillo de constructor teño visto moitos operarios nos tellados utilizando o teorema de Pitágoras sin saber que era o teorema de Pitágoras que estudiaban na escola. E utilizaban, pero non sabían que era. Cando eu dicía que era aquilo, entonces dicían, claro, pois mira, despoñían a regla, tal. En fin. Despois hai tamén un exceso de propedéutica, no sentido de que poñemos os contidos porque máis adiante necesitan os contidos, pero non nos paramos a pensar se realmente valen para algo ou se... Como se todos foran a chegar á universidade e non foran a traballar pois a un banco ou a un barco, verdad? E as matemáticas pois céntranse en sí mismo, autoxustifícanse e non dan pé á interacción coa realidade. E xa a última reflexión. Hai unha alarmante pérdida de vocacións tamén de José Antonio Marina, o filósofo. Hai unha alarmante pérdida de vocacións para profesións científicas e técnicas. Imos a ter un déficit de enxeñeiros e a nosa suicida habilidade para desaproveitar talentos forzou a moitos xóvenes a emigrar, a outros a traballar en actividades marxinais e disuade a moitos de seguir estudando carreiras de dificultade. E isto, como solución, recomendaría aos profesores de matemáticas que afinaran máis a súa didáctica. Hai moitos alumnos que resultan vacunados contra as matemáticas porque o paso do linguaxe material, mazás, peras, euros, ao formal, X e Z, pois isto desconcertos, verdad? E entón eu creo que aí é onde temos que facer un esforzo. Grazas, Elena, por permitirme o tempo. Grazas. Bueno, eu agora o que lle pediría amable, xa que me toca facer de controladora de tempo, é que, sobre todo, dende Stalmat, que dixe brevemente, por cuestións enerxéticas básicas de cada un dos individuos que emitimos e recibimos, a verdad que é un placer estar aquí, pero iso non quere decir que haxa que conservar un pouco de enerxía, non? E que non saíamos xa por a ventana, senón que baixemos con normalidade. Sobre todo, dende a súa experiencia de Stalmat e dende a súa longa trayectoria, como vos lo presentaba esta mañá, un pouco que nos pecha a mandala esta do coñecemento. En que medida tan bo é, pois, eso, traballar e conectar e coñecer e ter esa fluidez de relatar persoas, citas, evolución histórica, como de autoentusiasmarse ou entusiasmar os pequenos. É dicir, en tu visión e en tu día a día, cada vez que interaccionas con os chicos de Stalmat, en que medida ves que este llegar a la modelización pues los engancha doblemente, teniendo en cuenta que ya tienen una cierta selección? Bueno, la primera cosa es que la primera ventaja que ha tenido el proyecto Stalmat no es tanto estímulo del talento matemático como evitar las pérdidas, es decir, que evitar que los muchachos que a los 13 o 14 años han adquirido ya esa capacidad de abstracción para traducir los problemas en números, es decir, evitar que estos muchachos pierdan el talento. No hay duda ninguna que estos chicos tienen talento matemático y van a sacar la asignatura de matemáticas sin trabajar. Es decir, y eso es lo que no deben hacer. Es decir, deben mantener esa capacidad que tienen para las matemáticas porque es necesario, como si dijéramos, que cada vez saquen más provecho de esas posibilidades que tienen las matemáticas de entender los fenómenos que hay en la naturaleza y en la sociedad con los que nos encontramos. Entonces, esa capacidad hay que cultivarla, igual que se hace con los deportistas de élite que no basta con que tengan capacidad de jugar bien al tenis,
tienen que hacer un ejercicio continuo para mantener esa capacidad y desarrollarla al máximo. Es decir, que esa es una de las ventajas del proyecto STARMAT. La segunda ventaja es que, aunque desgraciadamente no hay otro remedio que hacer una selección entre los candidatos que se presentan, y en Madrid, por ejemplo, se presentan 400 alumnos para 25 plazas. Y hay que elegir, y se elige, evidentemente no va a ser un acierto absoluto, es decir, tiene mucha componente también aleatoria en eso, pero lo que sí es cierto es que debe cundir el ejemplo entre los profesores de matemáticas para que hagan algo parecido. Aquí a la izquierda tenemos un ejemplo, que hagan algo parecido en los centros donde dan clase. Es decir, buscar que vean los alumnos que las matemáticas se pueden aplicar a una variedad de fenómenos, y eso es lo que es la esencia fundamental del proyecto STARMAT, que lo están haciendo los ejercicios esos que se comparten en las reuniones anuales que intervienen y cada uno aporta sus ejercicios y luego los hacen en toda España. Esa parte o ese elemento del proyecto STARMAT es verdaderamente importante, eso de encontrar métodos para enganchar a los muchachos y que vean, y además enseguida se ve con qué entusiasmo. Es decir, acogen cuando descubren que sirve para algo y que pueden poner un orden y un mejor entendimiento en las cosas con ayuda de las matemáticas, es para ellos muy grato y lo demuestran muy palpablemente, rápidamente. Es decir, esa es otra de las ventajas del proyecto STARMAT. Bueno, debo decir que yo heredé el proyecto STARMAT, y el proyecto STARMAT nació con las ideas básicas de Miguel de Guzmán. Él consiguió engatusar a muchos profesores en Madrid primero, luego en Cataluña, luego en Andalucía, y todos comparten la misma filosofía y comparten el mismo entusiasmo por el proyecto. Es decir, yo quizás, bueno, tengo que confesarlo también, es decir, yo creo que tenían cierto miedo los profesores de matemáticas de allí en Madrid, en particular, de que después de morir Miguel de Guzmán apareciesen los enemigos. Porque aparecen enemigos. Hay gente que dice, ¿cómo separar de las clases a los alumnos el fin de semana y tal? Y eso es una cosa contraria al igualitarismo que prevalece en España. De manera que, y de algún modo, pensaron no en un matemático para sustituir a Miguel de Guzmán, sino a un ingeniero que también se dedica a las matemáticas, con su propio punto de vista, obviamente, que es muy complementario del de los matemáticos tradicionales, pero que es fundamental para las aplicaciones. Y de algún modo pensaron que yo podría ser un escudo, y evidentemente no es que he sido de escudo, no ha hecho falta. Ahora está todo el mundo convencido en la Academia de Ciencias de que es el programa estrella, al que no contribuye nada más que recibir, eso sí, a los alumnos. Cuando se inaugura el curso, los alumnos de Madrid vienen a la Academia de Ciencias y los sentamos en los sillones de los académicos, y vienen, claro, los abuelos, los padres, toda la familia, y es un momento clave de la vida de una persona. Pero aprenden a trabajar en equipo, que tampoco están acostumbrados. Y eso los convierte en catalizadores de las matemáticas, del gusto y del uso de las matemáticas entre
los estudiantes de sus compañeros de clase. Y eso es lo más fundamental. Es decir, que por el ejemplo de unos chavales que son listos y que se consideran, que se consideraban bichos raros y de repente descubren que hay otros chavales tan listos como ellos, y además con saberes distintos, con modos de mirar a los problemas distintos de los que ellos tienen, eso les da un toque de humildad. Y la segunda parte, yo se lo digo cuando he asistido a los actos de clausura, pues se lo digo también a los alumnos que tienen la obligación de transmitir ese entusiasmo y el conocimiento que conocen, ayudar a los compañeros y que sirvan como catalizadores de ese gusto por las matemáticas. Que los demás también lo adquieren rápidamente. Y ya digo, con eso, vamos, nada más que tengo que decir que yo siempre agradecer a los profesores de Stalmat, en particular agradecer aquí a Diaño, al que yo pedí también en su momento que fuera el que arrancase con el proyecto de Stalmat en Galicia, porque tenía el empuje y la capacidad de convencer a otros profesores de las universidades, de los institutos, en este proyecto que para mí es el proyecto. No es la actividad más importante de mi vida, porque esa ya pasó, es decir, ya estoy en una edad que vivo más de los recuerdos y de la experiencia, de lo que me acuerdo de la experiencia, que de la actividad que hago propia, pero es para mí la más gratificante, con gran diferencia. Es decir, que yo lo que aplaudo es que en Galicia se ve que hay mucho movimiento para extender la idea del proyecto Stalmat, porque aunque no sea directamente, es decir, convencer a los profesores de los institutos que consigan atraer a los más listos y hacer un pequeño proyecto Stalmat local, independiente del proyecto general. Y nada, de nuevo felicitar a la comunidad, a la Junta de Cultura Gallega, porque han creado un ambiente que es verdaderamente el preámbulo de una actividad muy, muy importante para la vida, para la tecnología, para la biología, para las ciencias. Así que muchas gracias. Bueno, e se alguén ten ahora palabras, sodes vos, se queredes facer algunha valoración, si, por favor. Vou hablar en castellano porque hai persoas que en otro país sí para aplicar. Vamos a ver, yo soy ingeniero, jubilado ya, y estudiaba en una época en que la regla de cálculo, y procedía de un bachillerato donde me harté de ecuaciones de todo tipo y de ecuaciones trigonométricas, de trigonometría, etc. El primer problema que se me planteó cuando fui a preparar la carrera, el ingreso, porque era ingreso de aquella, el primer problema que se me planteó era, supongamos el problema resuelto. Esa era la solución con que se abordaba el problema. Claro, procedía de un bachillerato de aquella época donde plantear, supongamos el problema resuelto, aquello era para no dormir toda la noche y quedar mareado, ¿no? Quiero decir con esto que la preparación que se hacía y que todavía hay secuelas, y como dice Julio muy bien, con su innovador método demuestra que todavía hay muchas cosas que hacer. Pues bueno, el Rocher-Camberus, que era el que estudiábamos nosotros de geometría, que sonará muy raro a la mayoría, Rocher-Camberus utilizamos. Pues bueno, nos enseñaba un poco ya a pensar. Por tanto, enseñar a pensar, a utilizar la mente con lógica, eso es fundamental, porque, vuelvo a repetir, trigonometría y ecuaciones durante la época de mi bachillerato me cansé y era un experto en resolver ecuaciones. Por otro lado,
de enseñar a pensar, recalco y voy a contar una anécdota que se la contaba a Julio esta mañana, escuchando la SER, hace 15 o 20 años, un año en que era un segundo año de sequía, y a las 7 de la mañana, primeras noticias, un importante periodista, que sigue siendo muy famoso en este país, la capacidad de los embalses españoles alrededor de orden de cifras 50.000 hectómetros cúbicos. Ese orden. Bueno, pues estaba reducida a 20.000 hectómetros cúbicos en ese momento, cuando daba la noticia. Y el periodista, licenciado, pues dijo que la reserva en ese momento eran 20.000 centímetros cúbicos. Quiero esto decir que el trabajo de Julio, tan meritorio, de ligar la dimensión de la realidad con las cifras aritméticas, es muy importante. Por tanto, enseñar a pensar y reconocer la sociedad numérica en que todavía nos movemos. Y bueno, yo soy de letras, no sé, es decir, lamentable que escuchemos en la radio, en la televisión, universitarios de humanística, cuando se plantea un problema donde interviene una multiplicación o una regla de 3, justificarse diciendo yo soy de letras, no me plantee usted eso. ¿Cuándo? Y termino. Un científico o un matemático, cuando se plantea una experiencia o una evaluación de tipo artístico o literario, normalmente hay experiencia y hay contestación razonable y razonada. Y ejemplos históricos tenemos, pues, de múltiples científicos, premios Nobel, donde son también unos grandes humanistas. Gracias. ¿Alguna intervención máis? Bueno, a mí me gustaría darlle as gracias a todos por todas as achegas. Me gustaría que o trasladasedes á aula, primeiro o orgullo que sentimos por todos os docentes de ensino medio, porque eu creo que vos debemos moito. Eu quería contar como anécdota que en Historia, en Xeografía e Historia en terceiro, a mí me mandaron ir a presa de Velle, que é a presa do Río Miño. Eu estudaba no Instituto das Lagoas a facer medias de caudales, alturas e demais para facer gráficas, non? Daquelas, a ferramenta era a calculadora. Nunca pensei que despois trataría de traballar tanto con presas e con modelos precisamente motivados dende a xeometría. Así que eu creo que é unha cuestión moi valiosa e que acaba de facer estupendamente ben, como todo aquí. Amable, poñer en valor e recoñecer tamén os compañeiros. Eu creo que na medida na que nos citásemos máis nas aulas uns docentes a outros, interaccionaríamos máis, e iso eles sí que o pensan, e eu creo que debemos de aproveitar algo que ora teñen moitos rapaces, que é a socialización. Eles viven en rede. Para eles os modelos, xa que falamos de modelización, son vitais. Entonces, igual que a falta de presenza de certos modelos, a estas alturas da tarde estamos 4 señoras presentes na sala, e faltaban aquí en algunha presentación, eu creo que amosar modelos e referentes en actitudes e en presenza tamén é moi importante. E en compartir, en partillar, como decía un xeito tan bonito Rafa Crecente, é moi importante. Entón, na medida que nos citemos, nos recoñezamos e compartamos, pois medraremos entre todos, porque ahora nun mesmo espazo entra moita información. Así que agradecervos xa o feito, porque seguro que por moitos de vos estamos aquí, ou por moitos de vos están en outros sitios traballando en estes momentos. Aquí hai estudantes de matemáticas que fixeron as súas titulacións en, a ver se o digo ben, Salamanca, Sevilla, e aquí en Santiago en física hai varios referentes, e están aquí gracias a que alguén lle contou. Seguro que ven matemáticas, física, química e bioloxía, e eles son o futuro. Así que, cando vos cansedes de correxir fraccións e o que non fixo o prólogo, facedio tamén con entusiasmo, pero cando poidades poñer en marcha proxectos ilusionantes que transmitan esta sensación de plenitude que nos reflicte tamén Amable, pois facedio dobremente ben. Moitas grazas, e agora sí que lle deixo a palabra a Díaz Fierros. Simplemente porque creo que é obrigado darle gracias a ella.
foi a nai do proxecto pactou, non? E, por tanto, creo que a rolda de agradecementos creo que é fundamental de lei darlle as gracias a ela. É dicir, que esta é unha actividade que ten moito interese para o Consello da Cultura Galega, porque ainda que o Consello da Cultura Galega é unha institución asesora de alto asesoramento da comunidade autónoma que ten, vamos decir, na súa propia institución ten un conxunto de especialistas e representantes das institucións de Galicia, este tipo de experiencias, como son estas jornadas, danos unha visión moito máis real, moito máis concreta dos problemas que temos en Galicia. E, por tanto, se algunha vez nos pide que asesoramento, ou se simplemente pola nosa iniciativa surge a posibilidade de poder asesoramento, creo que é importante poder chegar a desenvolver este tipo de actividade, porque é a maneira realmente de ter os pés, de ter as orellas, de ter todo, ou as nosas antenas postas no que é a realidade galega. E remato simplemente con unha imaxe que ven a conto do que dixeron aí un momentito, falando de Fontán. O mapa de Fontán comenzou con a base, ponendo a base na Torre da Berenguela. A primeira base do mapa de Fontán foi a Torre da Berenguela. A partir da Torre da Berenguela se fixo a triangulación de toda Galicia. Por lo tanto, eu creo que esa imaxe pode ser moi boa, porque isto pode ser esa primeira base para que a partir de despois teñamos unha rede, porque ao final, cando hai as bases do mapa de Fontán, que hai unha rede, xa non se sabe onde está a Berenguela, e que non se confunde nun conxunto que é a realidade de Galicia. Ese rostro de Galicia que decía Otero Pedrallo do mapa de Fontán, creo que pode ser a última imaxe do que pretendemos facer hoxe e que se prolongue no futuro. E, por tanto, moitas grazas aos asistentes, moitas grazas a Daidea e aos que interviron nesta xornada. Gracias.